Este rapaces fan os últimos ensaios antes de sair ás rúas a cumplir cunha tradición propia do antano de Nadal en Galicia, a de ir de casa en casa cantando panxoliñas e pedindo aguinaldo. O Museo de San Paio de Narla organizou esta actividade para recuperar e manter viva esta fermosa tradición. Friol era un pobo donde o Cantar dos Reis pois tiña moitísima tradición, cousa que se perdeu. Entón, como a maioría dos nenos que temos aquí pois tiñan a seus avós, entón queríamos que eles fosen a través dos seus avós tirándolles do fío e que fóramos recuperando un pouquiño a memoria. E parece que gosta aos pequenos, e moito. Cantamos cantigas que se cantaban antes de as dos reises. E bueno, pues, hoxe imos facer eso. E a min parece moi divertido, porque estás cos teus amigos e divirteste moito, porque tes máis experiencia das cousas. Disfrutan como enanos, vamos. Todos os obradoiros que fan aquí na torre encantanlles. E cada vez teñen máis cantidad de rapaces que veñen a formar parte deles. Pero os tempos cambiaron. Antigamente dábanlles chourizo ou chocolate como aguinaldo. Agora reciben outras cousas e tamén demandan algunha que outra. Non sei o que nos van a dar, verán o que tenga. Eu quero que me deian diñeiro para comprarme algo polo camiño. Dinero para comprar cromos. O que non cambiou é a ilusión coa que os máis pequenos cantan as panxoliñas. Moi ben, están moi ben, é unha cousa moi ben feita, sí señor. Logo de hoxe xa só queda esperar o día 6 pola mañá cando estes rapaces se levanten para descubrir os presentes dos Reis Magos. Esperamos que sexan moitos.